As recentes declaracións do conselleiro de Facenda nas que afirmaba que a Xunta de Galiza baralla a posibilidade de derrubar a antiga estación de autobuses da Avenida de Madrid son, para o Bloque Nacionalista Galego, moi preocupantes na medida en que abren a porta a que a falla de acordo entre os gobernos galego e municipal supoña dilapidar a oportunidade de aproveitarmos esa infraestructura para destinar a usos de carácter sociocomunitario como demanda a veciñanza da súa contorna e como reiteradamente reclamamos desde o BNG. Temos a oportunidade de aproveitar en beneficio da cidade a antiga estación para dotar o barrio de espazos culturais de uso veciñal e tamén para instalar nel servizos que atendan ás crecentes demandas de carácter social para a mellor atención, por exemplo, das persoas maiores. E tamén de utilizarmos o espacio inferior ocupado polas antigas dársenas de autobuses para instalar alí un aparcamento público de carácter disuasorio precisamente a carón da Avenida de Madrid, pola que cada día circulan máis de 50.000 vehículos. Por iso, desde o BNG insistimos en que é imprescindíbel que tanto Xunta como Concello cooperen na elaboración dun proxecto de usos contando, iso sí, coa participación do tecido asociativo e da veciñanza. Un plan de usos que faga compatíbel utilizar esa dotación para atender as necesidades do barrio, no que hai unha estructural e histórica falla de dotacións e servizos públicos e, ao tempo, mellorar a integración urbana da antiga estación e o alargamento das zonas verdes tan necesarias nesa contorna. É, pois, imprescindíbel un debate claro, constructivo e aberto que permita planificar con seriedade o futuro deste espazo diante da permanente improvisación e dos cambios de criterio, tanto por parte do goberno municipal de Abel Caballero, que cómpre lembrar, mesmo valorou no seu momento a posibilidade de manter en funcionamento a vella terminal de buses, para acabar logo no plan xeral propoñendo a súa desaparición para convertela nun ermo rodeado de viais, como tamén pola Xunta do Partido Popular, que primeiro falou de destinala a albergar un novo centro de día e unha escola infantil pública para despois propoñer utilizala para o centro de asociacionismo. Cando se cumpren 3 anos do seu feche e do seu total abandono, o BNG seguimos a reclamar que a antiga estación de buses se converta nun espazo útil para a cidade, e esa é a tarefa que deben atender tanto Xunta como Concello.